Bueno, pois moi boa tarde a todas e a todos. Grazas por estar en esta nova xornada organizada pola Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica da Coruña, que, como xa se comentou na anterior xornada, quere dedicar, tres xornadas, tres espazos dedicados, creo que ás cuestións memorialistas máis relevantes que nos afectan tanto na cidade da Coruña, evidentemente, como tamén na comarca da Coruña. A primeira das xornadas foi dedicada á simboloxía franquista, a segunda delas é a que temos hoxe, que despois presentarei con máis detalle, e a terceira que teremos o vindeiro mércores, outra vez a 7 da tarde, neste mesmo espacio, dedicado a lugares da memoria da represión franquista na cidade da Coruña. Antes de comezar, quero agradecer, como non pode ser de outra maneira, a presenza do Concelleiro de Memoria Histórica e Cultura, Gonzalo Castro, tamén, como non, o alcalde de Sada, que nos saludou antes, que anda por aí, Benito Portela, tamén está o exalcalde de Sada, Abel López Soto, e non sei se me deixo algunha autoridade máis por aí, se mo deixo que me disculpe. Ben, antes de comenzar, dalle a palabra a Antares, a Marta e a Silvia, quería, explicaros un pouco por que pensamos de organizar esta xornada desde a CNMH no día de hoxe. Sabedes que do Pazo de Meirás tense falado moitísimo, desde a perspectiva histórica, desde a perspectiva xurídica, desde diferentes focos, non? Pero nunca se falou de como se viviu o proceso do Pazo de Meirás desde quen ten realmente a función social de informar a sociedade de este proceso e das cousas que pasan na sociedade, que é o mundo do xornalismo. No mundo do xornalismo nos enteramos de todas as cousas que pasan na vida, e no Pazo de Meirás non foi unha excepción. Eu comentaba a alguén, non sei se con Silvia, con Antares, que, creo que foi con Marta, creo que canto máis se alonxaba o foco de Meirás, é dicir, se se facía a crónica desde Madrid, era máis doado cometer erros e non ser rigurosa, ainda que Silvia traballou no país e traballaba desde aquí, e seguía a cousa desde aquí. Creo, non é porque estén elas diante, eu creo que faltaría aquí Marta Villar, que o comentábamos antes, que foi, digamos, quen comenzou inicialmente a informar, sobre todo no que ten que ver cos procesos de mobilización social, ao redor do Pazo de Meirás. Eu creo que teríamos, con esas 4 xornalistas, un elenco fundamental. Non quero dicir que non haxa outras persoas, outras xornalistas, outras persoas do mundo da profesión vosa, que non sexan rigurosas e non traballaran desde esa perspectiva. Pero sí que teño que dicir que tanto Antares como Marta, como Silvia, eu que seguín ou tuve, digamos, algún privilexio en coñecer algo da cociña de todo o proceso de Meirás, teño que dicir que eu me sentía moi halagado, moi representado nos artigos de información que se facían dos respectivos medios e que asinaban estas 3 xornalistas que están aquí. Antes de darlle a palabra, agradecer evidentemente a presencia das tres xornalistas, pero moi especialmente Antares e Silvia, porque son grandísimas profesionais, pero sei que están facendo un esforzo tremendo por estar hoxe aquí, porque lles costa moito falar en público. Escribe moi ben, pero a mellor falar non é o seu medio, sei que o fan por primeira vez, e eu creo que hai que agradecer a súa presencia, sin, claro, menospreciar a Marta, que sabemos que tamén o fai moi ben. En calquer caso, agradecer a presencia, veredes que vai ser unha charla moi amena. E, eso sí, ahora sí que remato, despois de que rematen, teremos unha segunda, digamos, ponencia da que se vai a encargar Carlos Emerich, porque sabedes que a xornada de hoxe está relacionada cos espolios do franquismo na comarca da Coruña, e outra pata, digamos, importante dos espolios, que ten moito que ver, que ven co Pazo de Meirás e a Casa Cornide, temos a Carlos Emerich, que despois rematará
rematará ca súa intervención a xornada de hoxe falándonos un pouco do proceso de recuperación de Cornide. Sabedes que Carlos Emerich é coautor do informe que encargou o Concello da Coruña, o informe xurídico para vías de recuperación da Casa de Cornide para o patrimonio público. Nada, sin máis, deixo-vos con Antares, con Marta e con Silvio. Moitas gracias. Bueno, pois antes de nada, moitas grazas á Comisión por convidarnos a participar en estas xornadas. Pois, e nada, eu quería empezar facendo unha pequena como introdución, explicando un pouco os antecedentes, digamos que sentaron as bases para a recuperación do Pazo. Bueno, va a ser unha introducción un pouco desde unha perspectiva local, porque, digamos, é o terreo que mellor coñezo, e porque penso, ademais, que neste proceso foi fundamental a implicación a mobilización cidadá e a implicación das administracións máis próximas, como foi o Concello de Sada. Ben, e vou empezar un pouco co primeiro que se me viño á cabeza cando chamoume Carlos para invitarme a participar en estas xornadas, e foi con unha chamada que fíxome no 2017, para dicirme que a ver se quedábamos a tomar un café, que quería contarme unha cousa na que estaba traballando. Bueno, eu daquelas coñecía a Carlos porque fora concelleiro do BNG no goberno bipartito que impulsou precisamente a declaración do Victo Pazo e que incluiu tamén o Pazo como patrimonio público no Plan Xeral. E, bueno, eu sabía que Carlos tiña unha vinculación emocional tamén co Pazo, porque a súa avoa había sido expulsada no 38 da súa casa para ampliar os terreos do Pazo de Meirás. Bueno, en aquela charla, en aquela conversa, Carlos comentoume que levaba moito tempo, moitos anos, rebuscando en arquivos de toda España documentación cola que quería probar que ese regalo ao dictador fora realmente un expolio, que tiña unha cantidade insente de documentación que intentaba ordear agora coa axuda do historiador de Sada, Manuel Pérez Lourenzo, para publicar un libro que desmontase un pouco o relato oficial. E ben, nada, aí contoume, falamos, mostroume documentos que probaban as suscripcións forzosas, as ameazas en bandos municipais a aquelas persoas que non participasen, digamos, nas doazóns, unha ocupación de terreos tamén un pouco forzosa, e, sobre todo, moitas probas de que o Estado, a través da Casa Civil ou da Comandancia de Obras, había, digamos, mantenido con recursos públicos o Pazo de Meirás durante toda a ditadura e había financiado as ampliacións e todas as obras. Ben, eu lembro que daquela quedárame alucinada con algúns detalles que contárame e pensei que, bueno, que dificilmente iba a poder manterse, digamos, ese relato do regalo, do agasallo ao ditador, si, digamos, trascendía todo isto e isto vía luz. Bueno, eu, en clave así moi local, penso que é importante recordar que durante moitos anos gobernou en Sada, un alcalde, Ramón Rodríguez Ares, do PP, que que tiña unha imaxe, unha fotografía do dictador no seu despacho, que, digamos que no proceso no suizo, foi como testigo dos francos, e foi presentado como amigo da familia, non? E que, digamos, que contribuí moito a que arraigase, digamos, non el, senón ese, digamos, goberno mayoritario durante tantos años do PP a que calase, digamos, ese relato do agasallo. E despois, aparte deso, tamén, non sei, era unha daqueles anos, víase con normalidade cousas que agora rechañaría un pouco, como, non sei, que o párroco de Meirás oficiase misas na capela, recordo a Franco, que falara del como unha boa persoa, unha persoa xenerosa que
fixera moito por Meirás, ou, bueno, ou na propia calle, non, que na rúa, que pois moita xente te defendía que pois o feito de que os Franco veraneasen en Meirás, pois que era moi bo para a Sada, non, que era, pois bueno, que daba un caché, que tiña un tirón, que era un atractivo. Eu penso que, bueno, durante moitos años mantivose ese relato que empezou pois un pouco a resquebrar, bueno, a romperse pois no 2007, cando pois se eran os primeiros pasos para declarar Vic o Pazo de Meirás. E foi un momento no que estaba no Concello de Sada, pois gobernaba o bipartito que presidía Abel López Soto, e na Xunta pois tamén un bipartito que impulsou esta declaración que permitiu por primeira vez abrir as portas de Meirás, pois nun primer momento coa oposición do PP, non? Que non vía que eso fose un patrimonio a protexer. Ben, penso que teño por aquí unha foto que me parece que fixeu Carlos Pardellas, non sei se, bueno, durante moitos anos en Meirás, pois un pouco, bueno, gustame moito esta foto porque creo que representa moi ben eso, que fora un sitio pois privado totalmente, non? E que a xente asomábase desde fora un pouco con curiosidade. Ben, bueno, no 2011, por fin, pois, conseguiu entrarse acceder en parte a ese terreo de, bueno, que está hasta ese momento coto privado dos Franco. Bueno, esta foto, bueno, quero dicir que, perdón, durante aqueles anos, aínda que estaba como moi arraigado o discurso do agasallo, sí que é certo que pois hubo manifestacións e protestas desde o principio, aunque non moi multitudinarias, pero sempre pedindo a devolución de Meirás. Bueno, xa volvendo a apertura do Pazo de Meirás, pois, bueno, quero dicir que iso foi un primer paso, todavía moi tímido, para a recuperación deste ben, pero que estivo enturbiada tamén por cousas un pouco, por os constantes impedimentos que poñían os Franco para as visitas, ou polémicas como a decisión da Xunta de financiar en parte a seguridade privada, algo que non facía con outros bens, ou con cousas como estas. Aquí temos unha exclusiva que deu Carmen Martínez Bordiú no Ola, e que a miña compañeira Marta Villar titulou moi acertadamente como Meirás ben de interese exclusivo, porque Carmen Martínez Bordiú, digamos que aproveitou, que quiso contar no Ola a ruptura coa súa parella, mostrando partes do Pazo de Meirás que estaban vetadas nos itinerarios non públicos. Bueno, todo iso foi, provocando cada vez que aumentasen un poquinho as movilizacións para exixir a devolución, eu creo que se desencadenaron no 2017 a raíz dunha serie de acontecementos. O primeiro deles foi a decisión dos Franco de encargar as visitas a este ben de interese cultural a la Fundación Francisco Franco para, creo que teño aquí unha información que fixo Silvia, precisamente, que dice que, la Fundación Franco mostrará la grandeza del dictador en Meirás, porque foi o que comentou a Fundación Franco, non, que pretendía utilizar estos itinerarios para mostrar todo o bo que fixo o dictador, non? Ben, e despois, houbo tamén outra provocación, porque moitos vexen como unha provocación dos Franco, que foi a definitiva e a que desencadeou todas as protestas, que foi o anuncio de venta do Pazo por 8 millóns, cando xa estaban como xa había unha movilización social importante para exixir a recuperación deste ben. E temos un anuncio que creo, non sei se está por aquí, que creo que é moi ilustrativo, non, de... Bueno, a ver se o temos. Bueno, este foi o anuncio.
bueno, é o feito de que os Franco quixeran, bueno, ilustrasen, digamos, o anuncio con imaxes do nodo, non? Como un, bueno, un atractivo máis, non do... Ben, bueno, todo isto sembrou, digamos, preparou o camiño para, pois, dos feitos que eu penso que contribuíron a que esta demanda do Pazo, pois, saltase a prensa nacional e incluso internacional. E unha delas foi esta. Pois o conhecido como a toma simbólica do Pazo de Meirás, que foi, bueno, polos 19 de Meirás, como os denominaron, e a mí este feito, pois, colleume por sorpresa no Pazo de Meirás, precisamente, porque eu estaba aí pois, con unha compañeira de espello público, bueno, que despois de discutir pois co guardés, porque non nos deixaba visitar o Pazo, cando era día de visitas, logramos entrar no Pazo lembro que con unha muller que pasaba precisamente nese momento pola porta, con unha nina saharaui que estaba aquí de vacacións, e o guardés dixo, queredes pasar vos tamén? E dixo, pois sí, tal, e pasamos ás 4, e cando estábamos subindo para o Pazo, pois escoitamos como moito alboroto, e vivimos como se desplegaban unhas pancartas das torres, o guardés colleu o teléfono e lembro que dixo, señora, que están... que dixo, se han colado no Pazo. E, bueno, pois, eso foi bueno, lembro que foi de todos modos un acto reivindicativo bastante festivo. Non interviño a Garda Civil, pero en todo momento con moi bo tono. E, bueno, quedou pois aí como esa imaxe que contribuiu moito a que esta demanda, pois, trascendese a nivel internacional, non? E a outra, pois, foi a presentación dunha demanda en Bruselas, na Unión, pois, tamén impulsada polo BNG, que esa, pois, fixo que todos os focos se puseran en esta demanda. E, bueno, eu creo que xa vai sendo hora de que aquí as miñas compañeras interveñan un pouco. Por que non o poñemos aquí? Falamos así todas un pouco. En tríada. Porque, claro, hai veces que apetece meter bazas. Querías meter algunha baza antes? Claro. Home, sí, claro. Non, que para non querer falar, estivo guai. Bueno, poñemos isto aquí no medio. Eu penso que hai outro dato que no ano 2017, non foi en decembro cando morreu Carmen Franco. Eso tamén foi como definitivo, non? O sea, houve un montón de cousas que precipitaron o que pasou. Non me poñas o micro aí que para todas. Están indicando por aí que non se escoita. Pois eu berro moito, O mellor era de forma natural, vale, berro máis. Bueno, eso, eu penso que o traballo dos xornalistas, neste caso, ten a mesma importancia, bueno, sobre todo ten importancia porque empezou do local, o nacional e o internacional. Empezou aquí, cocéndose aquí, pero a pelota foi medrando e ao final pois estábamos xa todos cos ollos postos en Meirás. Non só é un traballo de xornalismo local, nacional, mundial. Este é un traballo de xornalismo de todas as cores, porque de alguna forma, Ola, con esa portada e toda a prensa do corazón, contribuiu tamén ao cabreo da xente. Foi fundamental que Carmen saíse lucindo modelo, un modelo, por certo, que ten unha cor co fondo ese da bugambilla que é bastante republicano. Falta que a erva está un pouco máis marela, pero non está marela porque Carlos o Guardés coidaba moito a erva. Senón, sería perfecto. Eso, ao final de agosto, cando eles estaban ali veraneando, estaría máis marelo e seguramente quedaría unha composición maravillosa. Pero, bueno, vamos ao que vamos. Penso que o noso traballo pasou da incredulidade, de pensar, bueno, vamos a contar isto porque isto é moi interesante, pero non tiñamos claro que isto fose acabar como acabou, non? Ninguén daba nada ao principio porque o soño de Carlos se fixera realidade. Nada.
fomos pouco a pouco metendo pezas nun puzzle moi grande, non? Porque empezamos eso, pois, contando cousiñas e tal, unha protesta aquí, unha tal, non sei que, ao final montouse esta pelota enorme que se precipitou toda no 2017 e no 2018 e sobre todo, pois eso, axudou a xenerar cabreo ese pulso constante da familia Franco en todos os detalles, porque o de meter ali a Fundación Franco foi definitivo, cando puxeron aquel cartel enorme de o xenocidio dos católicos, está por aí? Comparando, era un momento en que xa se estaba falando de exhumar a Franco, e eles puxeron un cartel enorme, tamaño, eu que sei, tamaño, era enorme, era como 4 persoas xuntas, de alto e tal. E aí explicaban todo, falaban de cousas horribles, da guerra feitas a monxas e a curas, comparaban esa tortura, ese xenocidio dos católicos españoles coa exhumación de Franco. Para eles era unha afrenta terrible. E aleccionaban os turistas cada vez que entraba alguén con eso. Eu, para poder facer a foto deso, tiven que colarme como turista. Pedín cita, fun co meu home, non se podían facer fotos, pero levábamos a... Bueno, podíase facer fotos na capela, onde estaba ese cartel, en unha parte do xardín, o resto non se podía fotografar. O que sí, levei unha grabadora na mochila e fun grabando toda a visita, as cousas que dicían e tal. Nos conchábamos cunha parella que estaba ali de Burgos, visitando o Pazo, e dixémoslle, mira, isto vai sair no periódico, tedes que axudarnos e tal, a facer moitas preguntas cabronas e tal. Pensábamos que iba a estar un membro da Fundación Franco, pero non estaba ese día, estaba o Guardés. E o Guardés era moi boa persoa e moi educado, pero tiña moita devoción tamén pola familia Franco. Nun momento dado a visita, dixenlle, cando xa tiñamos unha certa confianza, e a vostede que lle parece esta polémica de que o goberno teña intención de que isto volva a ser público, así como con cara de vostede que opina e tal? Dixo el, isto para min, isto é como un divorcio. Meirás é o neno, e temos por un lado o pai e por outro lado a nai. Que vai ser dese neno? Que vai ser dese neno a partir de agora? Debía de pensar que a nai debía de ser a familia Franco, non? E que o neno tiña que estar coa nai. Eu entendín eso. Era todo moi misterioso. Pero, bueno, eso foi unha parte do traballo dos xornalistas, consiste un pouco como coller percebes. Temos que ir a rochas e un día non atopamos nada, outro día atopamos aí unha presada boa. E Meirás foi así, era ir collendo de aquí e de alá un pouquiño de información, outra. E facendo así trampas para poder entrar tamén. Fomos facendo algo. Por exemplo, un día metíme nunha piscina no balneario de Mondariz, que estaba pasando ali uns días de relax para superar o tema da exhumación Carmen a neta. Saltei a piscina e entrevistei-na na auga. Porque era a única forma de falar con ela. Metíme ali, así a traición, e que opinas do tema de Meirás e tal, non sei que. Eso é certo, hai que dicilo, nunca contestaban nada, non dicían nada, pero eran moi educados, eran moi educados. E nada, bueno, non sei que podo contar máis, por exemplo, pois que do tema da demanda do Estado, aí sí que sempre se adiantaba a opinión, a opinión sempre daba as noticias primeiro que ninguén. Pero un día nos adiantamos, que foi o día de... Sí, foi un día grande. O día da demanda do Estado, non? O país deu unha primeiro, porque claro, como este tema é, pois eso, local, autonómico e nacional e internacional, pois pillounos a nós, o diario El País, máis cerca de la Moncloa.
Bueno, unha garganta profunda do goberno avisou a un compañeiro que non estaba en España, estaba no lugar onde se celebraba o Festival de Woodstock, pasando unhas vacacións. A min fíxome gracia porque, claro, é como un símbolo da liberdade, non? O de Woodstock, e xusto ali vai e recibe a noticia de que se vai tratar de recuperar Meirás pola vía judicial. E o compañeiro moveu fíos para contactar conmigo, e entón eu tiven que asumir ese día a noticia, moi preocupada porque sabía que estaba tratando con un tema que era unha bomba e que ademais iba a cambiar bastante, non? Que era a ser unha cuestión histórica. Está aí está a noticia dese día, sí. Bueno, saíron varias, ese día fixemos un montón de noticias. E nada, eso, pois, non sei que máis iba a dicir. Bueno, que sí, que no traballo de xornalista tamén moitas veces axuda o de ter compañeiros que teñen moitos contactos en determinadas administracións e tal, e incluso ter compañeiros que son amigos da familia Franco. Entón, ás veces para conseguir unha noticia hai que ser poli bueno e poli malo, dicimos non? A un toca o traballo de poli bueno e outro de poli malo. E un fala cos Franco e falle esa pelota, e outro fala cos que queren loitar polo Pazo e falle esa pelota tamén. E nada, e eso. Entón, saen historias completas, non? Contando todo. Por exemplo, desa forma enterámonos de que había 800 libros de Pardo Bazán na casa que tiñan en Madrid aínda, na súa casa de Hermanos Becker. Bueno, pois nada máis, agora cedo a palabra aquí ás compañeiras, que falei demais. Espérate, aquí o micro. Venga, vale. Este que parece que É o que funciona. proxecta máis a voz. Bueno, pois eu quería empezar tamén falando de Carlos, de como conocía a Carlos. Porque, eu, a verdade é que todos estes antecedentes como xornalista non os vivín, pero sí que os vivín como estudante de xornalismo, porque precisamente falabas, Silvia, ti agora da Biblioteca de Pardo Bazán. Eu, naquela altura, no 2015, eu estaba empezando a carreira. Tiña un colega que estudara filoloxía que estaba, un momento que Carmen Martínez Bordiú accedeu a que a Casa Museo Emilia Pardo Bazán entrase no Pazo e catalogase a biblioteca de Pardo Bazán. E meu amigo, entraba no Pazo semanalmente, unha das poucas persoas privilexiadas que podía acceder a esa torre de la Quimera que, según o guía da Fundación Franco, non tiña ningún interés para a visita, e podía poñerse a catalogar os libros que pertenceran a Emilia Pardo Bazán e tamén que estaban así mesturados cos que guardara Franco e a familia e tal. Entón, a mí contoumo, eu quedei, pois mira, este tema pode ser interesante para un traballo da clase e tal, e puxenme en contacto coa Casa Museo Emilia Pardo Bazán. E me deron o contacto de Carlos Babío, e me dixeron, ti, Chaumo, que este rapaz algo sabe do tema. Este tolo. Pois sabía moito do tema. Entón lembro que quedamos en Oleiros, sí, e veo así cun feixe de papéis e empezou o espolio, a casa da miña avoa, a suscripción forzosa, a compraventa, tal. Eu quedei, lembro que nese momento quedei pensando, aquí hai algo enorme que ainda que sí que había ese run na prensa local de que se estaba preparando algo, de que había estudos que xa empezaban a demostrar que, que se cadra esa obtención do Pazo de Meirás non fora limpa de todo por parte dos Franco e tal, pois parecía que aí había algo. Eu lembro marchar para casa coa impresión de que aquelo era importantísimo e que había que falar diso. Eu saquei matrícula nesa asignatura, obviamente. Prácticamente transcribín a entrevista con Carlos, así un pouco reportaxeadiña, e quedei increíble, porque claro, toda esa información non estaba nin publicada prácticamente en prensa. Tiña liña directa, nin estaba publicado a Biblia según Babío e Manuel Pérez Lorenzo, que foi ese libro, Meirás, un espolio, un caudillo, un pazo, ou viceversa, que os animo a todos a adquirir, se non o tedes xa, aínda que deberíades, estades aquí. Entón eu cheguei a opinión anos despois como becaria e me topei con Antares e con Marta Villar, que non está aquí, pero está perfectamente, porque antes dixeches algo así como gustaríanos que estivese aquí. Está ben, está presentando o seu libro, non lle pasou nada a Marta Villar. E vin que aí a historia de Meirás e o tema de informar sobre Meirás tiña
un percorrido previo moi importante e me reenganchei e dixen, eu desta historia non podo sair nunca, estou conectada con Meirás cun fío invisible. Penso que é de salientar moito, porque eu sei que moitas veces un tende a pensar, e nós tamén o pensamos seguramente moitas veces, que os medios de comunicación non servimos para nada e que estamos simplemente para mentir e para envolver as castañas que se compran na Praza de Lugo, pero penso que neste caso, cando os medios de comunicación facemos o traballo para que estamos concibidos, somos importantes. E por que digo isto? Porque Meirás, ou a obtención de Meirás ou o tema do agasallo a Franco foi un relato mediático construído ao longo de 4 décadas por parte dos principais medios de comunicación do Estado. Construído e reconstruído, porque se nos imos á hemeroteca atopamos moitísimos exemplos. Onde está? El pueblo coruñés le regala la antigua pazo de la condesa de Pardo Bazán, bla, bla. Isto era a tónica. No ano 38 encheronse páxinas e páxinas co tema do agasallo, que en realidad, como ben se demostrou despois, foi unha suscripción forzosa. Pero que despois, isto é do especial da morte de Franco, do ano 75, onde aínda se revalida ese relato do agasallo ao caudillo por parte do amantísimo pobo galego e coruñés que tanto amor lle profesaba. Entón, claro, porque eu falo destes antecedentes que me estou indo super atrás? Porque hai que ser conscientes do difícil que é desmontar un relato construído apuntalado durante tantísimo tempo e que agora mesmo eu penso que a calquera que lle preguntes, bueno, non lle preguntedes a Fundación Francisco Franco, pero a calquera que se lle pregunte sabe que co tema do Pazo de Meirás houbo un proceso perverso, digamos, detrás e que efectivamente non foi un agasallo. E cal foi, digamos, o escenario que propiciou todo iso? Evidentemente, o pulo do memorialismo, os movimentos sociais en torno á memoria histórica e que foron os primeiros, porque, bueno, viámoslo na foto de antes, non? Aí estaban os 4 gatos coa pancarta, aquí. Isto foi en que ano? Bueno, sabe Dios. Pero, bueno, ata pancarta parece feita na casa. Dos 4 que participaron nas primeiras protestas, aos miles que participaron, eu lembro, por exemplo, a marcha cívica, non? Que era toda unha columna de xente dende Sada ao Pazo, que eu pensei que era unha manifestación, ao final era unha andaina de 10 kilómetros. Eu penso que os meus amigos aínda se lembran dese día. E digamos que o pulo de memorialismo, a implicación das autoridades locais, porque aquí, como decía Antares, o que houve durante moitos anos era un concello, un alcalde completamente cómplice co relato do agasallo e co dictador e a súa familia. Foi cando realmente a administración local, para que saibamos para que sirve unha administración local, foi cando se puxo, digamos, que se aliñou co memorialismo, foi cando, digamos, se puido crear ese consenso tamén nos medios de comunicación. Xa non era un medio predicando no deserto sobre que se cadra isto ten algo detrás perverso. Xa agora mesmo hai un consenso mediático. Eu penso, ata nos medios máis conservadores, ninguén sigue reproducindo, quero pensar, ese relato. E tamén quero falar un pouco do tema das visitas, que dicía Silvia, porque aquí tamén tivemos a forma de, digamos, de participar naquelas visitas comandadas pola Fundación Francisco Franco, era, efectivamente, apuntarse como turista. E ali fomos unhas cantas veces e nós falábamos de visitas no limbo democrático porque en pleno 2018 podíamos ler ese cartelón de o xenocidio dos católicos, decía, quieren perpetrar la exhumación del caudillo, los herederos del Frente Popular. Eso no ano 2018, pero que no 2020, Antares e máis eu, fomos a unha visita guiada por un dos voceiros máis coñecidos na cidade da Fundación Francisco Franco, que levaba un reloxo da bandeira preconstitucional, por certo, e que falaba en termos de El Caudillo, el Generalísimo, Carmen Franco, la gran dinamizadora del Pazo de Meirás. Isto é prácticamente Antonte, quero dicir, os turistas de Burgos, ou de onde eran? De Burgos. Que visitaban este pazo pensando, pois, se cadra cunha idea de que era o Pazo da Condesa ou de que era un elemento patrimonial de Sada, marchaban coa idea de que en Galicia era un reducto franquista, prácticamente se iban a esas visitas. Marchaban coa idea de que éramos unos frikis. Sí, bueno, de que estábamos aínda na prehistoria. Entón,
dese tipo de... O tema das visitas é significativo porque cando finalmente pois empezou o proceso xudicial para devolver, bueno, esa sentencia de primeira instancia, que foi unha sentencia de primeira instancia recurrible, de feito recurriuse, cando empezou cando tivemos nas nosas mans esa sentencia, todos tivemos unha sensación como de que era unha sentencia incluso reparadora, non? Porque aí estaba negro sobre branco todo ese relato do expolio. Foi unha sentencia que ata emocionaba en determinado momento lela pola vehemencia da xuíza pois se mencionaba a palabra expolio, se mencionaban todas esas cousas que pois antes sostiñan os 4 da pancarta. E isto pois propiciou tamén un momento moi emocionante que foi... Onde está? Aquí está. No, sí. Sí, que foi a primeira vez, mira, aí está Carlos outra vez, que digamos, os heredeiros dos represaliados polo franquismo e outras persoas ligadas á memoria histórica puideron traspasar as portas do Pazo de Meirás. Aí están, pois, os netos de Josefa Portela, Carlos, que a súa avoa expropiada ou expoliada para unir os seus terreos ao Pazo de Meirás. Estaba a filla de Alexandre Bóveda. Foi unha xornada moi emocionante na que, por primeira vez na visita, pois se falou de expolio, se falou de reparación, se falou de memoria, se falou de todas esas cousas que estiveran absolutamente extramuros de Meirás. E, de feito, ata estaba Manolo Monge, que era un habitual desas protestas de Catro, e dicía esa frase que recolleu Antares de que gusto vir sin pancarta por unha vez. Pero que pasa? Que isto ten un final feliz? Non, aínda non. Claro, o problema de todo isto é que os francos recurriron esa sentencia e para que se vexa tamén o difícil, digamos, que é corrixir tantos anos de deturpación do patrimonio, de expolio do patrimonio, efectivamente, en segunda instancia, diría, na audiencia provincial, aínda que recoñeceu que o Pazo era, que o Estado era titular do Pazo, consideraba os franco-posuidores de boa fe por ter ostentado a propiedade de xeito pacífico e ininterrumpido durante tantos anos. Eso, aínda que non cambiaba o ditame sobre a titularidade, foi un varapalo, digamos, porque se puxo de manifesto unha vez máis o prioritaria que debe ser a cuestión da memoria histórica. O tempo xoga a favor dos expoliadores, sobre todo en termos xurídicos, porque, nós non creemos neso, non, pero unha xuíza pode poñer sobre un papel, ou 3 magistrados, e os francos despois poden alegar no seu recurso que son efectivamente posuidores de boa fe por ter ostentado esa propiedade. O mesmo, despois, supoño que o contará aquí Aymerich, non? Pode pasar coa Casa Cornide, non? Outra conta pendente no caso dos bens expoliados do franquismo. Entón, que pasa agora? Que despois desta, digamos, visita emocionantísima e despois de todas esas protestas e de todas esas promesas e de todo eso, onde está? Porque isto é bastante gracioso. Bueno, gracioso non é, pero... Está de máis promesas, menos palabras. Bueno, non metín a foto, da igual. O caso é que Manolo Monge tivo que volver coa pancarta porque resulta que o proceso, como está pendente de recurso, quedou un pouco paralizado e agora mesmo, efectivamente, as visitas que se poden facer ao Pazo de Meirás son máis restrictivas que as que se podían facer cando a Fundación Francisco Franco era a que conducía as visitas. Por qué? Porque agora mesmo só se pode visitar unha parte do xardín e asomar así a nariz ao vestíbulo e pouco máis, porque, bueno, pois están eses recursos todavía pendentes, pero polo medio quedaron moitísimas promesas das administracións que se imos conformar unha comisión de expertos para resignificar o Pazo, para ver de que se adoptamos un contido memorialista, se reivindicamos a memoria de Emilia Pardo Bazán, que quedaron en absolutamente papel mollado. Penso que a única reunión foi na que se constituíu. Entón, bueno, penso que é importante que non quedemos nun momento frío e que sigamos reivindicando este tema e falando del periódicamente para que non quede como a sensación de que xa está feito e de que quedou un cascarón baleiro pendente de dotarse de contido. Eu, pola miña banda, nada máis. Non sei se algunha das compañeiras, Antares, a lo mejor. Bueno, non, nada, pouco máis. Eu simplemente quería, pois,
apuntar a importancia que tivo neste proceso pois, a implicación, digamos, a mobilización cidadá e tamén as pequenas administracións, as pequenas, non? Como foi o Concello de Sada, tamén a Deputación que creou esa, non, que deu o paso de crear esa junta pro devolución do Pazo para intentar, pois, oye, revertir todo o feito no pasado, non? Cando, pois, fixo o contrario, non? Que foi aportar fondos e crear unha junta para agasallar ao dictador, non? En ese caso, eu que, digamos, que o viví máis desde, bueno, desde o local, pois sí que, que me parece sorprendente un poquinho, pois eso, como foron ao longo de todo o proceso, os que foron sí, o sea, que foron presionando en todo o proceso, o sea, digamos, desde que el recurso el recurso contra la sentencia de la audiencia o contra, pues, para que se pelease, non, polos bens do interior do Pazo de Meirás, por certo, que non falamos deso, non, bueno, pois que pois foi pois moi importante a implicación eso dos concellos e a implicación cidadá. Eso me parece moi importante, non? Que neste caso pois foron pois o Estado, hombre, evidentemente tivo un papel fundamental porque puso a demanda, pero bueno, que sempre estuvo, pois, digamos, foron como a forza tractora que estuvo, pois, eso, na pequena administración. E non sei se queredes falar un poquinho do tema dos bens. Non, nos ven saber, é certo que cando nos estábamos todos eufóricos porque recuperáramos o Pazo, cando nos fixemos a foto esa das 4 de Meirás? Un día entramos, pero entramos por detrás. Pola porta de atrás. Pola porta de atrás que non nos deixaban entrar para ver como era o Pazo o día de entrega das chaves. Pensábamos que daquela se acababa todo, pero quedaban os mobles aínda por recuperar. Si, aí estamos fora, pero logo fixemos dentro fotos. A xornalista Natalia Puga, que queremos citala porque tamén traballou moito e tamén cría moito nesta historia. Nos fixemos aí unhas fotos, estábamos con máscaras porque era xusto no momento, bueno, aí poñendo os cornos. Sí, bueno, a ver, é que ese día... Non se sabe que facemos, estamos moi contentas, moi eufóricas. É que deixaran a porta de atrás, a verte, que isto non sei se pode contar. Non, sí que se pode. Entramos. Aquí non hai ninguén que se vaya a chivar de nada, non? A Garda Civil. Xa prescribiu, da igual. Pero vimos que había un Garda Civil ali falando cun xornalista enchufado que estaba dentro, que conseguira entrar. Bueno, porque iban cadeira de rodas. Bueno, non deas tantas pistas. Vale, perdón. Non deas tantas pistas. Bueno, sentamos no sofá do caudillo. Hai fotos. Nos queríamos eso, entrar, facer fotos das alfombras enroscadas, cheas de polilla e todo eso ali, non? E entramos, efectivamente, pola porta de atrás, fixemos fotos nos mobles, que logo empezou a disputa polos mobles, non? O sea, pon aquí no medio. Bueno, é que para que escoiten me acosas co micrófono. Sí, e despois, cando estábamos, esa é unha anécdota divertida, non vos chivedes, pero cando estábamos ali facendo fotos sentadas no sofá do caudillo, entrou a secretaria da abogada do Estado, alpurizadísima, pero que facedes aquí? Non sabedes que isto está pendente de inventario e que, claro, como falte algo, estaban todos as nosas huellas dactilares polos obxectos, pero bueno, isto tamén, quero dicir, a anécdota é divertida, pero é que en 40 anos non houbera un inventario dos bens interiores do Pazo de Meirás, que tamén é curioso, non? É unha batalla que, por exemplo, coa Casa Cornide está perdida, entre comas, porque da Casa Cornide, o interior da Casa Cornide é un auténtico misterio. Sabemos que se fixo unha obra para unir a Casa Cornide original á Casa de detrás, sabemos que hai X bens interiores porque a inmobiliaria que anunciou a venta da Casa Cornide máis recentemente publicou unha serie de imaxes das estancias interiores que, de feito, xa non se poden consultar, que están borradas da web e que é todo o que sabemos da Casa Cornide. Bueno, o que sabemos ata que hai un par de anos apareceron unhas furgonetas que sacando mobles. Daquela, aí eu penso que tristemente hai unha batalla perdida porque evidentemente nunca chegaremos a saber o patrimonio que se sacou de aí ou que supoño que non poderemos recuperar nunca. Claro, curioso que a secretaria do Estado estivese alarmada porque nos podíamos levarnos, pois eu que sei, un felpudo, durante todo ese tempo o millor estiveron os Franco, bueno, iso é algo que está pendente de saber e nunca se saberá, efectivamente. Como aquela vez que saiu publicado un sábado na prensa, tedes aí a foto, e
había unha noticia que dicía que estaban vindo, ou daba a entender que estaban vindo pola A6, uns 50, non é esa, non? Uns 50 camións para vaciar o Pazo de Meirás. Claro, todos estábamos, en sábado non había forma de confirmar nada, pois todos tiñamos que ir a 6 a ver se cazábamos os 6. Imaginábamos 50 camións todos en fila. En convoi. Claro, un convoi indo todos para o Pazo de Meirás a encher e marchar. Pero non era así, a realidade era que eles calculaban que os bens ocuparían 50 camións, non? Esa era o que dixo a familia Franco. Tamén hai a importancia da prensa local, non? Eu recomendo sempre, en temas locais, bueno, el País Galicia podemos considerarlo prensa local. Eu clarísimo que a prensa local é a máis auténtica. E sempre digo o mesmo, o New York Times é de New York. Claro, é un prensa periódico local, sí. Pois a opinión é o mellor. O New York Times de Coruña. Aí é tamén unha chamada, non? A poñer en valor a labor da prensa local, porque realmente a que está no territorio, a que coñece o territorio e a que sabe que era imposible que houbera 50 camións saindo pola 6 do Pazo de Meirás sen que o alcalde soubera tal cousa. Entón, bueno, o que parece que pasou foi que, isto é de La Razón, de La Razón, que, bueno, pois, máis ou menos se facían eco dunhas declaracións nunha conversa informal de alguén da familia Franco dicindo que calculaban 50 camións e ese medio, que non imos mencionar, pero que xeralmente é unha boa fonte informativa, un pouco tomou o pé da letra que xa estaban os camións saindo de Sada cargados de obras de arte, de ánforas e de non sei que máis. E claro, ese día a xente toleou un pouco. Así que xa sabedes, le de prensa local, que nos temos que comer. Unha cousiña máis, que estamos falando de Meirás, estamos falando de Cornide, pero polo medio tamén surdiron as polémicas das estatuas do nártex románico da Catedral de Santiago e as pías bautismais de Moraime. Todo eso formaba parte do mesmo, pero eran como outros episodios, non? Aí todo, realmente, eu empecé a mirar hoxe por curiosidade as noticias sobre Meirás publicadas no país. En Galicia, o país Galicia non falou de nada tanto como de Meirás, dos Franco e tal. Non hai outro tema tan tocado, tan traballado por tanta xente desde tantos ángulos. Realmente, a ver, que foi a noticia, podemos dicir, a noticia do século. Pois, hai algunha pregunta? Tamén por deixar un par de minutos, non? Bueno, en primeiro lugar, eu creo que estas profesionais merecen un aplauso de todas e de todos. Creo que cumprimos o obxectivo que pretendíamos, que era darlle ese enfoque novidoso, algo que nunca se fixo ao redor de Meirás. Falose moito da súa historia, sabemos, porque vos non lo contades nos xornais todos os días, e sabemos que é un proceso complexo, onde vos os esforzades en non facérnoslo tan complexo, a darnos as claves do que está a acontecer, porque evidentemente sabedes que o tema de Meirás xa antes de iniciarse o proceso, pero ahora que está en pleno proceso, porque lembrade que Meirás é un proceso inconcluso, é dicir, ainda está pendente de resolucións xudiciais e precisamos que se nos sigades informando como o estuvestes facendo ata agora. Se vos parece, abrimos un coloquio entre a xente que queira intervir ou facer algunha pregunta ou aclarar algunha cuestión, contestan e logo continuamos coa ponencia de Carlos. Bueno, Bea, si pasas o micrófono, por favor. Está Manolo Monge e aquel señor Dalí, que non sei o seu nome. Bueno, boa noite. Cando Carlos Babío e Manuel Pérez Lorenzo publican ese libro extraordinario que foi motivo de que se iniciase todo un proceso importantísimo para a recuperación, pedírame que fixera
unas líneas de introducción a este libro, ¿no? E en esta introducción fala un pouco do relato político do Pazo de Meirás. É importantísimo porque, se non, ao final, podemos quedarnos co final da película, pois o Pazo de Meirás consíguese porque na Diputación da Coruña e no Parlamento Galego hubo unanimidade. Ese é o final da película, pero hai que falar de toda a película. Bueno, comenzo un pouco por o principio da película. A primeira iniciativa que se presenta no Concello da Coruña para a recuperación do Pazo de Meirás presentou unha Esquerda Galega en 1982, hai 42 anos. Xa choveu, sí. Daquela, pois, había un intento por parte da Corporación Municipal, concretamente, nomeadamente, do alcalde Joaquín López Menéndez, para mercar o Pazo de Meirás. E hubo unha reacción daquela. A propia Federación de Asociación de Veciños dixo que non estaba de acordo, que había que devolver o Pazo de Meirás, e hubo unha caravana daquela de automóviles, estamos falando de hai 40 e tantos anos. Bueno, isto é importante decirlo. Consíguese a devolución do Pazo de Meirás, que é unha batalla gañada, a pesar da frontal oposición, resistencia numantina por parte da dereita. Claro, isto hai que lembrarlo continuamente, porque senón non se entende nada. E aí estaba, como acaba de explicar, que hubo durante moitísimos anos un alcalde de Sada do Partido Popular que estivo resistindo de que non había que conseguir a devolución. Entón, eso é importantísimo. Despois hai que lembrar tamén un pouco por que esta resistencia numantina do Partido Popular a que os francos non devolvan nada, sino que segue con eso. E aquí xa non estou en 1982, sino en 1977. Congreso de Constitución de Alianza Popular, marzo. Faltaban pocos meses para as primeras eleccións democráticas. Todo o mundo falaba de democracia, que ven la democracia. Bueno, pues este Congreso de Alianza Popular, despois Partido Popular, presidido por Manuel Fraga, sabedes como acabou este Congreso? Pues 3.000 congresistas en pé gritando Franco, Franco, Franco. Claro, se non recollemos este dato histórico non se entende nada do que pasa despois. Franco, Franco, Franco. Estaba aí, ao inicio. Posteriormente, pues sabemos que había que dar pé á distribución, difusión das ideas fascistas e se funda a Fundación Nacional Francisco Franco. Os promotores desa fundación son tamén militantes, dirigentes destacados de Alianza Popular. Claro, hai que explicar todo isto para entender por que esa resistencia, por que non se resisten a devolver o Pazo de Meirás, por que agora temos o mesmo problema ca Casa Corride, que non dan acabado con esta situación. Bueno, despois falaremos da Casa Corrida. Pero é importante aprender estas cosas porque, efectivamente, hubo unha importantísima movilización a nivel dos concellos, de Sada, cando estuvo presidido por Abel López Soto, da Diputación, cando estaba tamén un goberno bipartito, e despois, según un papel fundamentalísimo, a CRMH. Salió aí unha fotografía que decíades de cando é. É unha fotografía de 2005. Claro, 2005. A CRMH constituíse en 2004, en novembro, e poucos meses despois xa estábamos ali. O que decíades unha pancarta non é tal pancarta, son 3 fotocopias unidas. Sí, sí, claro. Sí, hai que explicar tamén eso, que ás veces as pancartas non son de encargo, que non hai cartos, son de 3 euros e 3 fotocopias unidas. Bueno, 2005. Posteriormente, a segunda marcha, a terceira, e estivemos facendo marchas continuamente e aproveitando todo o que podíamos. Non falachedes, pero penso que hai que lembrar que aproveitamos incluso as bodas dos Franco. Claro, fundamental. As bodas do Franco, pois claro, un día resulta que tiñamos unha reunión da CRMH, que facemos tal, Pablo VI, que o teña aquí ao lado, dixo, por que non facemos unha boda? Pois efectivamente, fixemos unha boda exitosa e que tiene unha repercusión importantísima. Sabíamos que esa boda iba a seguida durante todo o día polos medios de comunicación e nos estivemos entrando en directo continuamente, hasta as 10 da noite. Esa foi a boda que montamos como contraposición a outra boda oficial por parte da familia Franco. Bueno, quer dicir que aproveitamos todos os medios. A CRMH digo que xogou un papel fundamental en todo o proceso, frente á Xunta Pro Devolución, frente á Xunta Propazo, perdón, que constituíron para conseguir cartos, dimos unha volta ao calcetín e dixemos, bueno, pues Xunta Propazo, pues Xunta Pro Devolución. E foi así como se empezou a partir da Diputación esta Xunta Pro Devolución. Bueno, lembro todo isto para un pouco ver que as batallas, para que se desaniman enseguida, lembro que as batallas a veces se gañan en 2 anos, en 10 e ás veces hasta 40 anos. Así que adiante.
Pediron aquí a palabra. Sí, en isto todo, chamame Eduardo, en isto é importante o relato, porque se se olvida do relato son como pinceladas no aire. Por que hai tanto impedimento a restituir o que é de Galicia, o que é do povo galego? Por qué? Por que hai tanta loita e tanta miseria? Porque siguen tendo poder. Eles siguen tendo poder. Se eles non tuveran poder, todo sería llano. Porque hai jueces que siguen sendo franquistas. Porque o poder incluso económico é franquista. Aquí non houve unha revolución. Houve un señor que deixou a un rei. E despois unhos que se xuntaron como un Sanedrín e fixeron unha Constitución. Que nin é Constitución, nin é nada. Hai que volver ao relato. Porque, efectivamente, Meirás é importante, porque significa un pazo. A Casa Cornide, a Coruña, a Ciudad da Coruña, etcétera, etcétera. Pero que cantidad de bens, de republicanos. Eu vivo na Bisbarra de Betanzos. Que na Guerra Civil, que en Galicia hubo posguerra, pero Guerra Civil non, hubo posguerra. Moita posguerra, moito asesinato de posguerra. Pero na Bisbarra de Betanzos, cantidad de terras en base a registradores e notarios franquistas se adueñaron das terras dos republicanos. Tamén como pequenos pazos de Meirás. Hai moitísimos pazos por aí que eran de republicanos en base a notarios, registradores corruptos, pasaron a mãos de franquistas. Hai moita tarefa, moitísima tarefa. Moitísima, porque o problema está que eles siguen tendo poder. E con isto acabo. Non me consta ninguna palabra máis, estamos a tempo. Sí. A ver, queríame decirvos unha cousa. Creo que, Manuel, aí non te fijaches ben que nesa foto, a foto que está aí non está do 2005. A 2005, cando estaba de presidenta eu, polo tanto, esa si era do 2005. Estaba Lizancos, estaba Carril, estaba Paulo VI, estaba Iruegas, que morreu, estaba Maite, estaba moita máis xente. Estaba Babío, por suposto. De acordo con todo. Eu quería enseñar unha foto que quería enseñar antes e que non atopei, que aquí está. Sí. Menos fotos, máis feitos, ministra. Aquí está a ministra Carmen Calvo. Bueno, ministra que fue, de Memoria Histórica. Carlos, onde estás? Aquí estás, con cara de poucos amigos, o escolta da ministra aquí en primeiro termo. Aquí xa foi cando Manolo, aquí coa pancarta, e aquí xa foi cando no memorialismo empezou a haber ese temor a que o proceso se dilatara e houvese, digamos, esas resistencias a resignificar Meirás. Que co tema da resignificación hai moitísimo por contar, daría, supoño, que para outra xornada como esta, porque enseguida empezaron as tensións, non, bueno, as tensións non, pero, digamos, ese gran pacto entre as administracións na que estaba a Xunta, o Estado, os concellos de Sada Coruña, a Deputación e outras institucións políticas e culturais da cidade e da comarca, que parecía que iba a haber un gran consenso, que todos estábamos a unha co tema da resignificación. De súpeto se viu que non había tanta sintonía, que había diferencias creativas, digamos, e que a Xunta quería tirar máis polo relato de dinamizar o legado de Emilia Pardo Bazán, que parecía que, bueno, que aí un pouco o tema do memorialismo, da memoria histórica, iba a quedar un pouquiño diluído, e aí, nesa loita, nese limbo, todavía estamos. Así que diso hai moito que falar todavía para que Meirás non quede como un cascarón baleiro e desprovisto dun significado potente, tal é a dimensión do pazo como símbolo tamén, non? Do que pasou aquí durante 40 anos. Si me permitides, que aproveitando esa foto que tes aí, é que esa foto corresponde a un feito moi concreto.
que estaba pasando dentro do Pazo de Meirás ese día? Estaban asinando un protocolo interadministrativo, está aquí o alcalde de Sada que o pode decir, porque estaba dentro aquel día do Pazo de Meirás, donde 5 administracións, o Concello de Sada, Concello da Coruña, Diputación da Coruña, Xunta de Galicia e Estado, firmaban un protocolo de actuación que tiña, o que viña a dicir, lo conto así moi rapidamente, que está en proceso judicial o Pazo de Meirás, o Estado ten a propiedade provisoria, mentres estemos en esta situación, vamos firmar un protocolo de actuacións, non? Donde vamos a ir decidindo cousas xa sobre usos de Meirás, sobre o que imos facer. Ese documento tiña unha comisión administrativa onde estaban esas administracións implicadas para tomar as decisións, e había unha comisión técnica, que hai unha persona aquí, aparte de min, nesa comisión técnica, que tamén o pode dar fe e corroborar, que nunca constituímos formalmente esa comisión técnica, nunca se chegou a reunir formalmente. Si hubo antes reunións informais ou como se lle quera chamar, pero desde que se asina ese acordo non se reúne absolutamente nada, non? E iso non é casualidade. É dicir, vai na liña un pouco que dicía a Marta, de que, bueno, hai moitas tensións aquí que resolver, se non se convocou nunca é porque, mentras non haxa resolución judicial, a nadie lle interesa mover ficha aquí, a ninguén, e cando haxa resolución judicial veremos porque se abre outra batalla xurídica. Bueno, se vos parece, rematamos dando, por suposto, as grazas a xornalistas, a Antares, a Silvia e a Marta. Creo que Marta incluso ten que ir a traballar no xornal, e despedímolas con un forte aplauso. No, seguimos, pero cando presenta Carlos, que xa está en 5 minutos. Bueno, pois nada, o dito, temos con nós, vamos a abrir xa a ponencia sobre a Casa Cornide. Como decía ao principio da presentación, temos con nós a Carlos Emelis, o profesor Carlos Emelis, que é un dos corredactores, un dos que redactou o informe que encargou o propio Concello da Coruña a través do Consello da Memoria para, explorar as vías de recuperación da Casa Cornide. Con el vos deixo. Creo que tens que conectar o... No, pero xa, porque xa o temos descargado aí, non? Ah, pois senta aquí. Vale, pois vou un minuto hasta aí para... Perdón, sí. Digo que, antes de máis, agradecer o convite á Comisión para a Recuperación da Memoria Histórica da Coruña a través do seu presidente, Carlos, que, como veredes tamén, Carlos Babío non só ten moito a ver, moitísimo, coa recuperación do Pazo de Meirás, senón que ten tamén bastante a ver con que, de algunha forma, resucitase o interese, a posibilidade, polo de agora é unha posibilidade, polo menos a nivel de contar con argumentos e contar con razóns xurídicas para iso, de recuperar tamén a Casa Cornide. Bueno, agradecer o público que estades aquí, tentarei ser tan interesante, non, como foron as xornalistas que me antecederon no uso da palabra. Ben, antes de máis, inicialmente unha pequena historia da Casa Cornide, non? Ben, a Casa Cornide, a construción iniciouse no ano 1748 polo abogado Diego Cornide, que é o pai, non, de Xosé Cornide, o xeógrafo naturalista que dá nome ao instituto.
Cornide Fillo morre en 1803 e precisamente desde comezos do século XIX, porque ademais el morreu en Madrid, entón enténdese que a familia pois xa abandonara a casa, o predio foi utilizado como casa do Concello, non porque houvese ningunha, digamos, compra nin nada, pero pola vía dos feitos foi utilizada como casa do Concello tamén pola ubicación que tiña. Inicios do século XX, a casa é propiedade de Carmen Vázquez Pardo, pero tamén non a utilizaba como residencia habitual. Desde 1910 sábese que foi utilizada por diferentes asociacións católicas, a máis coñecida desde 1927 polo Centro Cultural Santo Tomé de Aquino, que facía diversas actividades, entre elas tamén proxectaban filmes, non? Coñecíase popularmente, din que, como cinema dos tomasinos. Ben, xa despois do golpe de Estado e da guerra, en decembro de 1949, a instancias do Concello da Coruña, o Ministerio de Educación Nacional compra a Casa Cornide coa intención de instalar nelo o Conservatorio de Música e Declamación da Coruña. Na orde, no informe, está tamén todo isto sacado de moito traballo de Carlos, tamén de Artur Abad, do arquiveiro do propio informe histórico tamén que se encargou sobre a Casa Cornide, e ascribeu a Dirección Xeral de Belas Artes, que era da que dependían, de acordo co organigrama na altura, pois os conservatorios de música. Acontece que a casa caíu no abandono, había un proxecto de adaptación, pero non se chegou a executar, e a razón parece ser que era a falta de espazo. Hai unha carta que di que, sí, o edificio ben, pero había tal vez que botar unha altura máis, iso desnaturalizaría o edificio, e entón estaba ali abandonado. E de feito, xa en 1955 hai un proxecto de Tenreiro para executar un novo conservatorio de música na finca As Figueiras, en San Roque, no que lle chamaban a cidade educativo, universitaria Generalísimo Franco. Cidade Escolar Generalísimo Franco. Ben, que onde está agora a UNED, o Conservatorio, Escola de Idiomas, etc., ali en San Roque. En 1958 prodúcese unha permuta. O Concello da Coruña entrega o Ministerio de Educación Nacional a finca As Figueiras, que era onde pretendían, se construiu despois o conservatorio. A avaliación desa eran 352.880 pesetas da época, e o Ministerio, o que entrega como parte desa permuta, é a Casa Cornide, que estaba avaliada en 344.813 pesetas. Dice que a diferenza, aproximadamente 8.000 pesetas, que se utilizaría para acondicionamentos, etc., na casa. Finalmente, a permuta formalizouse en escritura pública o día 22 de xuño de 1962. Queden coa data, 22 de xuño de 1962. Ben, pois se isto foi a finais de xuño, aquí chega Pedro Barrié, antes falaba, creo que era Eduardo, non? De por que hai tantas resistencias e por que non son a Coruña, en todas partes, non? Parece que non queren remexer nestas cousas. E é precisamente iso, non se trata só do retorno dos espolios dos Franco, hai baixo a legalidade franquista, pensemos na lei de responsabilidades políticas e outras, non? Houbo innumeráveis incautacións, desapropiacións, etc., e grandes grupos económicos e grandes fortunas tamén particulares creáronse ao abrigo desa legalidade. Entón, claro, se isto se empeza a revisar, se empezamos a revisar como se creou Fenosa, que pasou con Miñones, etc.,
tirando dese fío, verdade? Haberá moitas persoas que non estean moi interesadas. A cuestión, e isto tamén hai que telo en conta, houve unha transición. Eu non vou entrar se era o que se podía facer ou o que non se podía. Do punto de vista xurídico, a transición quere decir que non houve ruptura coa legalidade franquista. Hai un principio de continuidade xurídica que está na propia Constitución, que é a gran diferenza co que pasou coa legalidade republicana, onde, salvo excepcións, e falarei de unha, o resto, pero non só as normas, tamén actos, divorcios, matrimonios, etc., realizados baixo a legalidade republicana. Entón, esa é unha cuestión que eu creo que temos que ter en conta. Houbo só unha excepción parcial a isto, que foi a devolución do patrimonio sindical e algúns partidos políticos. É a única excepción que houve, esa devolución. Ahora, no ámbito privado, no ámbito empresarial, mercantil, non. E, desde logo, hai moito interese en que disto non se fale. Non? Ben, pois fixádevos, a permuta formalízase en escritura pública, veremos despois que esa escritura pública o funcionario que outorgou, o notario, non? Pois, non sei, será consciente diso, seguramente sí, senón, pois sería unha negligencia dificilmente justificável, obviou un requerimento legal, unha exigencia legal, que veremos que vicia de nulidade o propio negocio. Pero 22 de xuño, o 3 de xullo, é dicir, aínda non pasaran 2 semanas, o Pleno do Concello da Coruña, Alfonso Molina, o frente, aproba o prego reitor da venda en poxa pública, en subasta pública da Casa Cornide. Esa poxa celébrase, vedes, en pleno verán, o día 2 de agosto de 1962 e, sen sorpresa ningunha, que? Doña María, non Molina. Non, Molina foi quen empezou o proceso, perdón, ten razón. Sí, Molina Samorrero, en Brasil, efectivamente. É adquirida por Pedro Barrie de la Maza, que era o único postor. E adquirea por 305.000 pesetas redondas. Xoves, día 2 de agosto. Na tarde dese mesmo día, celébrase un pleno municipal extraordinario no que se toma razón dun escrito, supoño que non comeu ese día Pedro Barrie, porque coa emoción tivo que chegar e poñerse a redactar o escrito ali para levar o pleno extraordinario que convocaran. Que correría? O pobre, a verdade, son estes empresarios que non descansan, claro. Entón, toman razón dun escrito presentado por Pedro Barrie no que informa da súa intención de vender o inmóvel a Carmen Polo e solicita ser relevado da prohibición de alleamento prevista no prego, porque o prego dicía, fixadvos, aprobárase o 3 de xullo, que o adquirente non podía durante un prazo de 10 anos transferir a casa. Di, salvo, decía que en razón das características de que enseña este adquirente, pois poda ser relevado polo Pleno, pero claro, aí hai outro problema que veremos despois. Esta é unha especie de excepción ad hominem que o Reglamento de Contratación das Corporacións Locais declara expresamente prohibidos. E, de feito, hai algunhas deste tipo de condicións subxectivas, exemplos, caso unha gasolineira, etc., no que se anularon compras por isto. Por suposto, aproban por unanimidade. 6 de agosto, luns, pasaran 4 días e cun fin de semana polo medio, Pedro Barrie vende a Carmen Polo a Casa Cornide por 25.000 pesetas, de 305.000 a 25.000. Carmen Polo non vivía en concubinato con Franco, non? Estaba casada. Estaba casada en gananciais. Iso que quere dicir? Que comprando Carmen Polo era como se comprara Franco. Porque ia, para... Ben, acontece tamén que, segundo datos
que están no propio arquivo do Concello da Coruña. O Concello da Coruña investiu na Casa Cornide entre o ano 62 e o ano 76 un total de 1.348.682,28 pesetas. Está bastante ben, non? Para pagar 25.000 e que che invistan, bueno. Entón, ben, cales son as cuestións? Porque o que o Concello da Coruña, a través da Cátedra de Memoria Histórica da Universidade, é, bueno, que posibilidades hai? Temos xa o informe artístico, temos xa o informe histórico, a vista dos feitos, que posibilidades habería de recuperar para o patrimonio público, quer o estatal, quer o municipal, a Casa Cornide, é dicir, para revertir o espolio, non? Entón, aquí hai varias cuestións nas que, digamos, os autores do parecer do informe nos debruzamos. Primeiro, se no momento en que a Casa Cornide é vendida a Pedro Barrié e posteriormente comprada, non, por Carmen Polo, é dicir, por Franco, a Casa Cornide era dominio público, porque se a Casa Cornide fose nese momento un ben de dominio público, non consta que houvese unha desafectación expresa e a legislación patrimonial naquel momento non aceptaba a xurisprudencia do Tribunal Supremo, tampouco aceptaba naquela altura a desafectación tácita, os bens de dominio público, bueno, logo pode vir un xuído supremo decir outra cousa, xa sabemos que aquí, non? Pero son inembargáveis, imprescriptíveis e inalienáveis. Entón, esa venda, incluso esa permuta, polo que logo direi, serían nulas de pleno dereito. Segundo, a legalidade á luz da normativa de contratación pública das entidades locais, o regulamento de 1955, que era o que se aplicaba tamén para os procedementos, non, de venda destes bens, diríamos patrimonial, inda que non foi desafectado en ningún momento, do alleamento da Casa Cornide en poxa pública. Pois se cumpriron, non, todas as exigencias que esa legalidade, esa legislación en materia de contratación pública, pero tamén a patrimonial e tamén a de patrimonio histórico exixía naquel momento. En terceiro lugar, se a modificación sobrevinda dos pregos, porque claro, os pregos son aprobados o día 2 de xullo e son apresuradamente modificados o 22 de xullo e son modificados o 2 de agosto sen que houvese ningunha razón imprevisible, etc., etc. Entón, tamén a normativa contractual ten algo que dicir sobre iso. Se a adxudicación a venda da Casa Cornide a unha persoa incursa en prohibición para contratar, porque, claro, Franco, como xefe do Estado, estaba en curso en prohibición para contratar, non? E se compra, logo se lle vende, en fin, se iso. E logo, a validez do propio contrato, xa aquí, non do punto de vista administrativo, senón civil, se hai unha simulación absoluta, como se declarou no caso do Pazo de Meirás, o contrato de compra-venda entre Pedro Barrié e Carmen Polo pois é válido ou se entende que é unha simulación absoluta, unha fraude de lei para burlar, non? En realidade, nin siquiera sería unha venda, sería unha doazón, porque o valor é, non? Ben, entón, indo por partes. Sobre o carácter demanial, é dicir, de dominio público da Casa Cornide. Bueno, cando o Ministerio de Educación Nacional compra a Casa Cornide en 1949, temos que entender que nese momento vira que se converte en ben demanial, en ben de dominio público, de titularidade estatal. Por qué? Porque a partir dese momento pasa a estar afectado un servizo público, que é o Servizo Público de Educación Musical, que era de titularidade estatal de acordo cun decreto franquista de 15 de xuño de 1942. Ben de dominio público estatal, rexido, por tanto, pola lei de 21 de decembro de 1876 e o Real Decreto que a desenvolve de 11 de xullo de 1909, que, como digo, non contemplaban e non se permitía tampouco pola xurisprudencia do Tribunal Supremo a desafectación tácita.
Requeríase un acto expreso de desafectación, que non consta, non existe. Logo, a normativa de aplicación, naquel momento exixía como requisito previo común as permutas e vendas, porque fala de actos de disposición, non? Da venda de edificios públicos, que previamente ese edificio fose declarado alleável, non? Que se pudese declarar posible a súa venda por parte dun órgano que é a Xunta de Edificios Públicos, que ademais, esa tiña que facer esa declaración previa, tiña tamén que informar preceptivamente a venda ou permuta. Este requisito tampouco consta e, como digo, até a Lei de Patrimonio do Estado de 1964 non era posible a desafectación tácita. Ben, todas estas irregularidades, unha das conclusións a que chegamos, vician de nulidade de pleno dereito a permuta da Casa Cornide. A Casa Cornide seguiría sendo, non? Porque un ben de dominio público estatal. Esta sería unha primeira posibilidade. Outra cousa é que o Concello da Coruña tiña que ser compensado, porque permuta houbo, quero decir. O Concello da Coruña entrega a Casa Cornide, o Concello da Coruña entrega a Finca das Figueiras en San Roque e reciba a Casa Cornide. Se anula, se declara nula de pleno dereito esa permuta, ou se retrotrae todo e se devolve ou se compensa. Compensación sería, a Casa Cornide para o Concello da Coruña, porque sabimos que había prácticamente o valor da avaliación naquel momento era prácticamente idéntico. En segundo lugar, falaba antes da legislación republicana. Pois ben, hai unha lei republicana de 19 de decembro de 1931, que era unha lei que intentaba sair o paso do espolio do patrimonio histórico da venda non só de bens inmobles, tamén de bens artísticos, arqueolóxicos. Pois ben, esta lei regula o alleamento de bens inmóveis, pero tamén, inda que non fosen inmóveis, bens artísticos ou arqueolóxicos de máis de 100 anos de antigüedade, e non era necesario que estivesen declarados como monumentos históricos. E que establecía esta lei? Esta lei sometía o requisito de autorización previa ás transaccións que tivesen por obxecto estes bens, mesmo as realizadas por entidades públicas. E esta lei estivo en vigor até ser derrogada en 1985 pola Lei de Patrimonio Histórico Español. Vedes a Lei de Patrimonio Histórico Español, 1985, na disposición derogatoria queda derrogada a Lei de 10 de decembro de 1931. Por tanto, estaba en vigor. Foi mantida expresamente en vigor. Esta mesma lei obriga aos notarios a non interviren, é dicir, a negar a súa intervención, a non outorgar escrituras de permuta ou de venda, e aquí temos dúas, nas transaccións que teñan por obxecto estes bens inmobles, arqueolóxicos ou artísticos de máis de 100 anos de antigüedade, a Casa Cornide obviamente ten máis de 100 anos de antigüedade, a non ser que as partes exhiban a autorización do Ministerio correspondente, que neste caso teria que ser o de Educación Nacional. Ben, di tamén, segundo o artigo 14 desta lei, son nulas de pleno dereito, son nulos os alleamentos destes bens realizados sen autorización administrativa previa, debendo procederse o comiso dos bens afectados. Pasarían a propiedade pública. Por qué? Porque o que se trataba era de evitar o espolio dese patrimonio histórico. E máis, fixádevos, hai un ditame do Servizo Xurídico do Estado, da Avogacía do Estado, de 23 de maio de 1988, é unha venda que se realizara en 1965, destas debeu haber Montes e Moreas. Por parte dun párroco, vende 4 candelabros en autorización previa, un ben artístico, de máis de 100 anos de antigüedade, pois a Avogacía do Estado, 23 de maio de 1988, unha venda que se realizara 23 anos antes, declara esa venda nula por infracción desta lei de 10 de decembro de 1931. Bueno, eu creo que é totalmente aplicável o caso da Casa Cornide. A conclusión, ben, nulidade da permuta no seu caso, mas tamén nulidade da compra da Casa Cornide por Pedro Barrié por infracción desta lei, non? Despois temos, como digo,
a casa se vende en pública subasta a Pedro Barrié, que era o único postor, non? Debe ser que non había ninguén máis interesado. E, como digo, o prego, reitor da pos, ese o prego que din, os pregos son a lei do contrato, etc., etc., tamén de acordo co regulamento de contratación das corporacións locais de 1955, o prego reitor dicía que non se podería realizar na finca ningunha obra sen autorización municipal previa e que o adquirente non podería vendela nun prazo non de 109, de 10. Aí, non sei, se me colou o 9, son 10 anos. Di, aínda que esta segunda condición podería ser levantada en atención a la persona cuyo favor se quiera hacer la adjudicación. Bueno, que sucede? Que isto é unha... O artigo 21.3 dese regulamento de contratación das corporacións locais di proíbe inclusión nos pregos de cláusulas subxectivas que predeterminen o resultado da licitación. Bueno, se non a cláusula subxectiva, non? Dirían os ingleses un tailoring, non? Feito a medida como unha casa. E, sen embargo, nese pleno municipal extraordinario que celebraron á tarde, o día 2 de agosto, do mesmo día en que pola mañán, non? Resolveran a subasta, levantaron para Pedro Barrié non só a prohibición de allear, senón tamén levantaron a prohibición de que as obras que se fixeran na Casa Cornide debesen contar con autorización previa. Eu, pensando mal, digo, bueno, tal vez porque as obras quen as ia facer era o propio Concello, que quen as pagou. Entón, para que pedir autorización, non? Ben, cuestión. A normativa de aplicación, ese regulamento de 1955, só permite as modificacións contractuais en casos de detalle por causas, o sea, en cuestións menores, non? Por causas imprevisíveis ou por razóns de interese público. Non consta, non? Que neste caso hai un interese privado, en todo caso, non de interese público, etc. Entón, ben, outra conclusión, pois máis outra causa de nulidade, neste caso, da contratación por esa modificación sobrevinda dos pregos que viciaría de nulidade a adxudicación da Casa Cornide a Pedro Barrié. Claro, hai ademais unha prohibición, concorre unha prohibición para contratar. E aquí, bueno, nisto tamén ten que ver o meu tocayo, que tamén se chama Carlos Babío. Porque eu non sei se gañou unha alerxia, o po, asma, etc. Aquí hai de ver moitos candidatos para iso, xente que gosta de andar, non? En caixas, con... Pero ele encontrou unha carta, porque encontráchela ti, do señor Ricardo Catoira, enviada desde o Pazo de Meirás, non? Ao subsecretario de Facenda, o 1 de agosto de 1962, que dicía: mi querido amigo, bueno, non vou poñer así voz de nodo, non sei se me sai, non? Pero bueno, tengo el gusto de comunicarte que hoy por fin ha terminado el plazo para la subasta de la célebre casa que tanto deseaba Su Excelencia. Su Excelencia, non sei se é a señora, pero bueno, parece que... Hoy también se reúne el Pleno para adjudicarla a un particular, no coñecía de nada, ¿no? Y venderla a la señora, así en mayúscula. Así se lo hemos explicado a Su Excelencia por ser la mejor fórmula, ya que de esta forma no se hace una adjudicación de bienes que fueron del Estado al propio caudillo. O sea, que, vamos, branco en botella. Todo é unha simulación para evitar o que di o artigo 5, a línea primeira do Regulamento de Contratación das Corporacións Locais. Vixante na altura, decía que non poden contratar coas entidades locais, por tanto, non podería ser adxudicatario en ningún caso da Casa Cornide, di el alcalde o presidente, los concejales, diputados, vocales de la Comisión de Servicios Técnicos y, en general, las autoridades y miembros de la Administración local, estatal y organismos autónomos. Bueno, creo que Franco encaixe aquí, non? O xefe do Estado. Pois ben, entón, por si había, en fin, un podía ter algún indicio e tal, esta carta xa aproba do 9. Entón, de novo, nulidade de pleno dereito da pose de inmediata venda. O estar encasados en réxime de gananciais, como dicía, a compra da Casa Cornide por Carmen Polo é o mesmo que se fose comprada polo propio Franco. E despois, a posible existencia dunha simulación absoluta, igual que se declarou no caso do Pazo de Meirás, na compra da Casa Cornide, ou da venda, vamos, da Casa Cornide por Pedro Barrié a Carmen Polo.
polo prezo, polo brevísimo tempo decorrido entre a pose e a venda, apenas 4 días cun fin de semana polo medio. Parece evidente que a venda da Casa Cornida a Pedro Barría é un artificio realizado coa intención de, en fraude de lei, transmitir inmediatamente a propiedade ao ditador a través da súa esposa. Seña que, non? Para o dereito civil isto sería unha simulación absoluta que vicia de nulidade ambas operacións, tanto a adxudicación como despois a poxa. Esta acción é imprescritível, non pode alegar usucapión, é dicir, non, é que adquiriron por usucapión, non, porque o ben ten carácter de manial, porque os sucesarios de Franco debe entenderse que non posuíron o ben en concepto de dono, porque era o Concello da Coruña quen pagaba as obras, non? E, ademais, porque entre as partes dun negocio simulado prevalece a nulidade dese negocio. E, ademais, como foron adquirentes a título gratuito, os sucesores de Franco non poden ser considerados terceiros de boa fe, efectos da protección rexistral do artigo 34 da lei hipotecaria, porque non gozan de máis protección que a que tiña o transmisor. E o transmisor, se o ben era de manial, se había simulación absoluta, etc., pois tampouco eles poden, como terceiros de boa fe, adquirir nada. De novo, a conclusión, nulidade da adquisición da Casa Cornide por Barrié e da posterior venda a Franco. Ben, e que vías hai para facer valer? Porque, vale, isto é así, pero hai algunha vía para facer valer estas causas de nulidade que se identifican no informe? Bueno, hai varias. Primeiro, por parte da Administración do Estado, podería, vía a través dunha revisión do oficio, que é un procedimento previsto, regulado agora na Lei 39/2015, de procedimento administrativo común, iniciar un proceso conducente á declaración da nulidade da permuta, non? Por esa falta de desafectación e por esa falta tamén de, perdón, como lle chaman, de autorización previa prevista pola lei de decembro de 1931. Isto requeriría iniciar o procedimento, informe do Consello de Estado e, finalmente, resolver. O Concello da Coruña podería tamén ir pola mesma vía, unha acción de revisión do oficio dos expedientes de permute de alleamento da Casa Cornide, pola mesma razón. Hai causas de nulidade de pleno dereito, neste caso o informe preceptivo sería non do Consello de Estado, máis do Consello Consultivo de Galicia. E poderedes dicir, bueno, pero o prazo, a lei di en calquera momento. É certo que o artigo 110 da lei fala dos límites das potestades de revisión, e entre eles fala a boa fe, o tempo transcurrido. E diredes, bueno, pero o tempo transcurrido, mira que non pasou tempo e tal, aínda que sexe un ben de dominio público, aínda que a causa de nulidade de pleno dereito, pois a acción non prescriba, pode exercerse en calquera momento. Bueno, aquí eu creo que hai que facer nosas, non? O que dixo a Suíza na sentencia do Pazo de Meirás, cando dicía que non podía falarse dun retraso desleal no exercicio da acción, neste caso da acción civil de nulidade absoluta, porque exerceuse no momento en que se puido obter a documentación que permite exercer a acción. Aquí pasa o mesmo. Por exemplo, esa carta que descobre Carlos do Catoira Este, a que permite por en marcha todo iso, e, ademais, pola existencia dun consenso social que tiña que producirse, xa que a posibilidade de articular esta demanda, diríamos, estas accións, estes procedementos de revisión do oficio, nacen dun importante estudo histórico dun consenso social logrado despois de moitos anos que responde á madurez do noso sistema democrático. Non sei se entre o ano 2021, que é a data desta sentencia agora, pois a madurez se mantén, ou xa é un pouco demais, e xa pasou de madurez casi a un pouco podre, o que pasa coa fruta que está en sazón, pero se pasa un pouco máis xa... Ben, en todo caso, todo iso pode aplicarse. E o mesmo, mutatis mutandis, claro, coa acción xa na jurisdicción civil para anular a venda, por simulación absoluta,
contra os causaventes de Carmen Polo. Ben, eu como creo que as vías máis rápidas serían estas outras, é dicir, a revisión do oficio, pero agora son as administracións competentes que teñen, estarán estudando iso, estarán valorando a cuestión. Eu entendo que non é unha cuestión fácil, porque é evidente que hai que pasar a barreira do Consello de Estado, e hai resistencias como as que falaba Eduardo. O Consello Consultivo de Galiza, son todos, teñen un criterio independente, autónomo, pero, E, mesmo que este procedimento en vía administrativa fose ben, vaise judicializar, vai chegar ao contencioso administrativo, seguro. Pois non. Aí hai xuíces que, non sei, se antepoñen a razón xurídica a razón do Estado ou teñen unha idea moi particular e non demasiado moderna do que a legalidade e o Estado de Dereito. Entón, eu pola miña parte vou ficar por aquí e quedo agradecendo, claro, a paciencia e a atención o seu dispor para a parte máis interesante sempre que é o debate. Obrigado. Ben, como vedes, igual que no caso de Meirás, a Casa Cornide é tamén un tema complexo desde a perspectiva xurídica. Se me permites, antes de abrir o coloquio, comentar unha pequena anécdota sobre a carta a que facía referencia a Carlos, non? Esa carta aparece nun fondo do Arquivo de Palacio, do Arquivo de Palacio Real de Madrid. Todo referido a Meirás que hai en ese arquivo de Palacio está clasificado nun fondo que se chama Xornadas Veraniegas de Su Excelencia el Jefe del Estado. Entón, aí vai clasificando todas as actividades que facía Franco Meirás ano a ano, por temáticas. Pero hai outro fondo, aparte, distinto das xornadas veraniegas, que pon unha carpeta solta con unha asignatura que pon Pazo de Meirás, asuntos varios. Abres a carpeta e ten como uns 100 e pico documentos, e é un caixón desastre. O sea, hai de todo. Son documentos que non foron capaces de clasificar dentro dese fondo de actividades. E se vos fixades na carta que leu Carlos, non se fai referencia a Casa Cornide, non cita en ningún momento que a Casa Cornide. Claro, a deixaron ali porque non sabían a que se refería, Porque en ese fondo das xornadas veraniegas sí que hai outra carpeta que se refire a outra casa, que é a Casa de Bastegueiro, que os máis veteranos do lugar lembrarán unha casa que puxeron a nome de Francisco Franco a pé de Praia de Bastegueiro. Pois pon na carpeta do arquivo, pon compra de la casa de Bastegueiro, de la Praia de Bastegueiro. E abre esa carpeta, está baleira, non hai un só documento. Está baleira. Si chegaran a descubrir que esa carta estaba referida a Casa Cornide, atoparíamos co mesmo problema. Abrimos a carpeta, estaría baleira. Nada, pois abrimos un turno de palabra para aclarar, intervir o que consideredes. Carlos, debiches explicarlo moi ben. Que... Eu son unha sorxa. Sí, bueno, nada, primeiro felicitar tanto a Carlos I como a Carlos II, a Carlos I por o traballo que se está a facer. Se me oi? Se me escoita? Desde a comisión, non? E polo 20 aniversario, e a Carlos Emerich pola exposición, eu creo que é moi interesante e moi didáctica sobre cales, digamos, son as cuestións de carácter xurídico que rodean un expediente que é complexo, pero que efectivamente desde a razón xurídica é moi claro, sobre todo desde a razón, digamos, da xustiza non material, é moi claro. Eu quería comentar unha cosa, efectivamente estamos moi pertos a de chegar á fase, digamos, judicial dentro do proceso de recuperación da Casa Cornide,
que se producirá, pois, efectivamente, no ámbito contencioso administrativo. Na actualidade, despois do acordo plenario no Concello da Coruña, onde se acordou, por unha parte, pois, iniciar o procedimento de revisión de oficio, tanto da permuta como do alleamento, non, da Casa Cornide, como instar a Administración Xeral do Estado tamén a que se inicie por parte desta un expediente de revisión de oficio, neste caso da permuta. Xa se produciu, digamos, a fase, non, o trámite da audiencia á familia Franco, neste caso, aos herdeiros, xa teñen formulado as súas alegacións que, bueno, xa se ten realizado unha proposta, neste caso pola Consellería de Memoria Democrática, propoñendo, non, neste caso ao Pleno da Corporación Municipal, desestimar as alegacións e, pois, posteriormente, dar traslado ao Consello Consultivo, neste caso, xa do expediente, para que emita o preceptivo informe, non? Todo isto, pois, obviamente, nos vindeiros meses rematará cun recurso contencioso administrativo, neste caso dos herdeiros da familia Franco, e será un proceso, pois, efectivamente longo, que rematará nas máis altas instancias, non, tamén da Administración do Poder Judicial do Estado, non, neste caso do Tribunal Supremo, que agardamos que poida finalizar tamén, como no caso do Pazo de Meirás, pois, como decía ao principio, de forma xusta, non, restaurando a memoria democrática e devolvendo un ben, non, de todos e de todas, pois, neste caso, a Administración, non? E, bueno, eu quero recoñecer o traballo que se fixo tanto desde o punto de vista histórico, non, previamente, como tamén xurídico, no que participou tamén Carlos Aymerich no ámbito xurídico, porque creo que sin él non sería posible que estivésemos nesta situación. E, obviamente, o de Carlos Babío, creo que incluso haberá que valorar no Rueiro, restaurando tamén a memoria democrática, pensar en Carlos Babío no futuro, porque o traballo ten sido insente e creo que moi importante para a historia desta cidade. A palabra máis. Bueno, es que estamos outra vez na memoria histórica, porque toda esta loita, que ese traballo ímprobo que hai que agradecer de vos que traballades, mirades desde o punto de vista histórico, pero ao final costa tanto, porque en Galicia quen goberna? PP ou a esquerda? Goberna un partido que nunca denunciou as atrocidades de Franco, nunca. Entonces é unha loita terrible, por eso costa tanto traballo, porque son muros, jueces, políticos que están sempre en contra de que a memoria salga e se restituya. Porque eles che comentan, e cando falas con os máis vellos, din, é que nós ganamos a guerra. Aí está o problema. Eles ganan a guerra, como vamos a deixar o que foi unha conquista bélica? Na memoria do franquismo hai ese razonamiento. E claro, no mundo moderno, na historia, para loitar contra o franquismo, e que non houbera tanto esforzo do pueblo para restituir a legalidade, se fixeron revolucións. En España non ganou ningunha revolución. Na historia de España non hai ningunha revolución. Hubo revolucións, pero abortadas por o poder. Ben a Iglesia, ou ben a aristocracia, ou o home feudal. Pero así como en Europa se conseguiu a modernidade gracias ás revolucións, incluso nos seus compañeiros e amigos, Portugal, nós non. Entonces, a historia non regala nada. Aí eu creo que é un grave problema de reflexión que costa tanto unha cousa tan que os puxo moi ben, é unha cousa tan real que iso non é deles, que o roubaron, que está clarísimo, pero hai que loitar
para dicir que non, que iso, ir ás xueces, que un xuez che diga. É dicir, é un problema de un sistema, de unha mentalidade que ainda está aí enquistada e que sigue tindo moito poder. Manolo, moi brevemente, porque vamos moi mal de tempo e pechamos xa, vale? Bueno, sí, brevísimamente. Vou falar de unha cosa que non aparece nos medios de comunicación. Damos un comunicado e relatan e contan, pero cando se chega a un punto dese comunicado, de eso non fala ningún medio de comunicación. De que non falan? Levamos en estas jornadas, en anterior, en esta e na seguinte, falando de que o Pazo de Meirás e a Casa Cornide son dúas caras dun espolio. Moi ben. Foi un robo, un espolio. E está saliendo quiénes son responsables os protagonistas dese robo. O sea, con nomes e apelidos. Pedro Barría de la Maza, Alfonso Molina Brandao e Sergio Peña María de Llano. Claro, que facemos con os responsables? Porque estamos falando de Pazo de Meirás e tal. Pois, cos responsables de todo isto, pois son fillos predilectos. Claro, non pode ser. Sí, non podemos estar aquí denunciando o robo e os responsables dese robo terlos como fillos predilectos, dando nomes ás rúas e recibindo todo tipo de distincións, con monumentos e placas. Por lo tanto, fixemos a esta reclamación na terceira marcha para a demolición da Casa Corrida, na cuarta, o 14 de decembro temos a quinta marcha e seguiremos poñendo en todos os comunicados o mesmo, no manifesto. Non publican isto nos medios de comunicación, porque temos aí unhas persoas nos altares, a Virxe do Rosario, a Virxe do Carmen, e tamén están nos altares estas tres persoas, e non hai Dios que os baixe dos altares. E a única forma de baixar os altares é a mobilización cívica, exixindo que non queremos ni un día máis que o Concello manteña as rúas e distincións a estos responsables destos robos. Sí. A ver, é que cando falamos dese principio de continuidade xurídica, isto inclúe cousas. Aquí teño un artigo, non, de Sabino Álvarez Gendín, que era profesor da Universidade de Oviedo, autor de manuais de dereito administrativo, non, dos máis empregados, mediados do século pasado, e o artículo se chama La inexistencia jurídica de los actos de las llamadas autoridades y corporaciones rojas. O que ven decir é que ni siquiera hai que anulalos, se entenden inexistentes. Pero aquí hai cousas, o bando de guerra, porque foi a primeira legalidade franquista. Entón, xa o bando de guerra, pero, esperade porque o teño por aquí, a Xunta o decreto de 24 de xullo de 1936, non? Decía, artigo 3, los funcionarios y autoridades de corporaciones que no presten el inmediato auxilio que por mi autoridad o muy subordinado sea reclamada para el establecimiento del orden serán suspendidos inmediatamente de sus cargos sin perjuicio de la respondente responsabilidad. 1 de noviembre de 1930, decreto número 39, decreto 36, perdón, decreto número 58. La naturaleza del movimiento nacional no necesita de normas derogatorias para declarar expresamente anuladas todas cuantos se generaron por aquellos órganos que, revestidos de una falsa existencia legal, mantuvieron un ficticio funcionamiento puesto al servicio de la antipatria. Todas. Só se mantiñan en vigor as que expresamente, como esta a que antes me referín, era salvada. Pero que é máis, os actos realizados ao amparo desas leis tamén. Contratos, matrimonios, divorcios, etcétera, etcétera, etcétera. Disto vimos. Do punto de vista xurídico se ven de aquí. E se ven de leis, como esa de que falei antes, de responsabilidades políticas, non? Dunha causa xeral que se abriu, pero deses centos, miles de casas cornides e pazos de Meirás que hai, por todas partes é que explican a fortuna de uns, non? En fin, a emigración, ou a pobreza, ou a miseria de outros. E iso non se quere remover.
non vou decir quen, cando estábamos con isto da Casa Cornide e tal, pois houbo quen se removía un pouco, e non estaba moi cómodo con que a que ven agora estar falando de Pedro Barrié. Non? Bueno, nalgúns lugares non interesaba que se falase moito disto. De Franco sí, pero de Barrié, home, non. Non? Non vai a ser que o dominó, que detrás de Barrié pois vayan outras pezas. E esa é a cuestión. Esa é a cuestión. Pero bueno, pois iso. Moitas grazas. Ben, pois rematamos xa, lembrar a próxima xornada, tamén un traballo impresionante de Rubén Centeno sobre fosas no cemiterio de Santo Amaro, do que xa fixemos algunha introducción onde nos vai a apuntar, bueno, un traballo que vades quedar sorprendidos, e tamén estará Eliseo Fernández falándonos, bueno, de lugares de represión na cidade da Coruña. Quedamos para o vindeiro mércores ás 19 horas aquí. Moitas gracias por vir e encantado de estar con vos.